compañía, a xente de Radio Buguina, para que comisariara esta exposición. Este é un proxecto que inauguramos o 23 de novembro no Auditorio Galiza, en Compostela, e que continuará a medio e longo prazo, un proxecto que non ten data de fin. A primeira acción en Coruña foi a semana pasada, o venres, cunha conferencia de Amador Fernández Sabater e unha pase da nosa curtametraxe documental. Os inauguramos esta exposición e a palestra que continuará ás 8 da tarde, e a próxima semana, os xoves, en María Pita, no Pazo María Pita, coincidindo co 16º aniversario do ese vergoñento Consello de Ministros con Paco Vázquez de anfitrión, realizaremos unha palestra co título de Nunca máis como a fin do réxime Fraguián, 16 anos dun vergoñento Consello de Ministros, con os xornalistas José Precedo, Hermida e Comba Campoy. Agradecer ao Concello a súa colaboración e a Gran Burla Negra por contar con Radio Buguina, con Pepe Barro, con Anxo Varela e eu, que somos os comisarios. Mais nunca máis é unha exposición que está nutrida dos fondos documentais de difusora das letras, artes e ideas de Ourense. Fala dunha crónica dun pobo posto en pé, que está reflectida mediante 20 ollos con luz que disparan imaxes que proceden deste fondo documental e que reflicte a forza e a creatividade dun momento triste da nosa historia, pero tamén creo que moi potente polo que podemos vivir todos. Neste caso, Burla Negra participa moi directamente nesto. Reflicte unha vez máis, que decir, a dignidade dun pobo que sabe coller o timón nun momento clave e que aquí poderemos ver nesas imaxes que é unha parte pequena do que xenerou Nunca Máis. Claro está que nos utilizamos estas fotos que nos chegan da man de Gran Burla Negra, 60 xigas, e como non manipulamos nada, simplemente nos centramos en exhibir esa parte e facer unha montaxe o máis digna posible. máis subvertía eses mesmos tópicos, a rebeldía frente á resignación, a creatividade fronte á inacción, a dignidade, tal e como se dixo, fronte á sumisión ou á humillación. Creo que, recibimos hai moitos meses esta proposta de unha Gran Burla Negra e eu diría que casi, un dos proxectos máis gratificantes, E esa idea de que Nunca Máis justamente merecía unha escolma de materiais colectivos, porque foi unha historia colectiva, máis aló de tentativas que eu creo que non moitas, por fortuna, de apropiacionismo posterior, creo que Nunca Máis foi, sobre todo, ese fermento colectivo, que é a expresión dos povos, e que neste caso, parte dese fondo, como xa se indicou, de difusora, gracias tamén a eles, Radio Buguina, con o diseño desta exposición, quere convidar aos espectadores a mergullarse nun maremágnum gráfico. Dispoñemos 4.000 fotografías proxectadas desde todos os recantos da sala. Mais que explicar, pretendemos que o espectador estimule a memoria e celebre un pobo posto en pé ante aquela desfeita. En novembro de 2002, o desastre de Prestige, no noso país deu orixe a un movemento popular, Nunca Máis, que é probablemente o movemento que máis importante dos últimos anos en Galicia. Que foi un movemento que deu cobillo a todo tipo de persoas. Foi interclasista, foi interxeracional, apareceu o Estado, apareceu a noción nosa. Nos, Radio Buguina,
a nós chegounos a encomenda de montar esta exposición, máis nunca máis. Podemos escoitar todas aquelas, vou a decir claramente burradas que chegaran a decir naquel momento, pois, bueno, tanto para atacar a nunca máis como para malxestionar aquela catástrofe. Podemos solidificarnos con respecto de plastilina en estiramiento vertical. Pueden quedarse ladrando su rencor por las esquinas. ¿Cuál sería, por lo tanto, después de decir lo que dice en diciembre, después de decir lo que hemos dicho y lo que dije aquí el viernes pasado, lo que quería decir hoy? Y decir que se acabó. Si no puede volver, queda un padre después. Que pase los antidisturbios. Las cartas d'amor son ridículas. Non serían cartas d'amor se non fosen ridículas. As cartas d'amor, si é verdade que hai amor, han de ser ridículas. Moitísimas grazas por esta recado, por esta iniciativa. Gústame moito o título de Máis nunca máis, non? Lémbrame de entrada, pois, pensaba nunha frase de Max Frisch, o escritor suizo, un tipo moi comprometido, alternativo, e que ele decía: democracia significa máis democracia. É dicir, máis nunca máis, democracia é máis democracia, non? Penso que nestes tempos tamén está ben decido, non? E nós daquela penso que o exercemos. Hai un análise da Comisión Trilateral no ano 1975 en que convocan, despois de todo o vendaval que foi o ano 68, 1968, que foi unha especie de revolución mundial, seguimos polo miúdo, veremos como en todas as partes do mundo efectivamente houbo esa vontade alternativa, esa vontade utópica, non? E o ditame que fixo esa Comisión Trilateral a que acudiron expertos, todos os do Fondo Monetario Internacional, Banco Mundial, xa vos podedes imaginar, xente tamén poderosa, catedráticos do establishment, intelectuais tamén, e chegaron a unha conclusión de que realmente o problema do 68, para eles era un problema, é que se dera un exceso de democracia. Entón, eu cando vin o informe ese, pensei, xa sei o que é democracia. Democracia é exceso de democracia. Non? É cando hai realmente democracia. Non? E vemos como, efectivamente, na atmosfera, no medio ambiente no que estamos, estáse dando ese continuo bombardeo de que hai un exceso de democracia. Entón, eu quería poner como tres epígrafos. Un, memoria, isto que estamos a facer aquí en memoria, pero nunca máis tamén foi memoria. O levedo, o que fixo levedar nunca máis, é esa memoria que se unida á imaginación, como ocorre por outra parte, por exemplo, na literatura e nas artes, pois fixo crear o que se creou, que foi, efectivamente, como se dixo aquí, un pobo que se levanta do chan, un pobo que se ergue. Pero esa memoria, eu penso que hai un problema aquí coa historia, temos un problema coa historia, é que compre unha revolución óptica. Porque o problema histórico que temos é que é unha historia de derrotas. Sempre nos contamos unha historia de derrotas. Ben é certo que hai moitas derrotas, non? Pero tamén é certo que a historia de Galicia está feita de chanzos, de revolucións, mesmo movimentos pioneiros, non? Falaba antes do 68, como sabedes, na Universidade Galega o 68 foi en febreiro e non en maio, non? Ben, entón, nesa memoria, en tronco directamente con Nunca Máis, aí estaba presente, en Galicia non hai unha central nuclear, cando xa estaba aprobada no Boletín Oficial do Estado, non é que estivera prevista, estaba aprobada no Boletín Oficial do Estado en tempos de Suárez, e non hai unha central nuclear en Xove. E non a hai polos miles de persoas que foron ata aquel punto e que constantemente se movilizaron para impedir iso. En Galicia temos unha celulosa que desgraciadamente escarallou, estragou unha ría, está facendo un dano tremendo e ademais crea este réxime totalitario do eucalipto, non? Que estamos vivindo no Monte Galego. Pero tamén é certo que houve intento de en cada ría poner unha celulosa. E iso foron tanteando, ademais, en cada ría levantouse a xente, moveuse, cando puseron a de Pontevedra utilizaron o exército, non? Falamos de anos anteriores. Ben, podemos falar do outro feito importantísimo, penso
como o da mobilización contra os residuos radiactivos, porque era algo moi grave. E mesmo agora habería que, digamos, facer un seguimento realmente dese asunto responsable, non? Por parte, además de todos os países europeos, que tiñan o cemiterio radiactivo, como sabedes, a unhas 300 millas de Fisterra. E foi unha mobilización que ten, de xeito simbólico, digamos, arrinca cun barquiño, surelo, un palangreiro de madeira, e que consegue, prácticamente sin ningún medio tecnolóxico, como os que hoxe podería utilizar, pero consegue chegar ali ao lugar, no intre, en que hai dous grandes cargueiros belgas depositando, ciscando os barriles de tal. Ben, houve unha mobilización na que participou moitísima xente, miles e miles de persoas en Galicia, por iso é necesaria esa revolución óptica, mesmo que se manifestou, xente que se manifestou en Alemania, que cortou os camiños de ferro, que se manifestou en Inglaterra fronte ás institucións, a Organización Marítima Internacional, e no ano 85 conséguese a paralización, grazas a esta movilización que foi, dende logo, apoiada, había un internacionalismo, non? Que é outra cousa que votamos de menos. Había un internacionalismo e consegueuse primeiro unha moratoria e finalmente a suspensión de todos os cemiterios radiactivos no mundo, había 80. Estamos a falar, se o pensamos nos tempos de hoxe, que disparate non podía ver na cabeza desta xente que enchía o mar de residuos radiactivos. Ben, esa era a memoria, hai máis cousas, máis victorias, non? Pero deixámonos para despois, algunhas victorias máis tamén, non? Pero está esa memoria que fai levedar. E hai outra cuestión que fai levedar, outra cuestión fundamental, que justamente das que votamos de menos. A memoria estamos la cultivando, hai que constantemente. E é mellor sempre un exceso de memoria, non fronte os que digan, tal, cantades aí, tal. É mellor sempre un exceso de memoria que unha falta de memoria, non? E, dende logo, hai unha contramemoria tamén, que nos intenta desmemoriar, non? Entón, a outra palabra é unión. E iso é o que explica a clave do que pasou con Nunca Máis, non? Unha das claves, non? Para mí son esas as tres, citei memoria, unión, e despois falta outro. Pero a unión foi unha unión, ademais, que respondía tamén a unha tradición de mancomún, unha tradición de axuda mutua, unha tradición, por exemplo, en Coruña, que desenvolveu todo un movimento libertario, non? Unha forma extraordinaria que quedou. Esas cousas, como di Benjamin, sempre hai un acordo secreto entre xeracións, non? Pensan que desapareceu ese fío e non desapareceu. Está aí no corazón da xente, non? E esa unión tamén funcionou, esa unión, porque se sabía que non era unha unión táctica, é dicir, que había, e aí tamén esa combinación que ás veces de xeito bromístico utilizábamos nas asambleas universitarias, cando falábamos da unión das forzas do traballo e da cultura, que parecía que era un pouco, chegaba un momento que parecía un chiste, non? Ou a xente que tomaba o pelo, non? Onde están os do traballo? Onde están os da cultura? Onde tal? Sempre faltaba un dos dous, non? E aquí estaba a xente, non? A xente viña cunha mangueira e non se te preguntaba ti que traes a mangueira, de que partido és? De onde ves? Que currículum tes? Non? Había esa dimensión, esa confianza mutua, confianza básica que fai posible un movimento deste tipo e con esas dimensións, porque estamos a falar de todas as manifestacións que están aí citadas e despois podemos comentar cada unha delas, pero estamos a falar dun movimento, digamos, que non é dun día, que é continuo, e esa unión, para min, a clave é que non hai siglitis. Por suposto, hai 300, unha lista impresionante de xente, de asociacións de todo tipo, de sindicatos, de tal, que se sumou, non? Que participou. Pero, ademais, é que a xente sentíase que non estaba participando nunha operación de dominación, de ocupación do poder. De feito, foron moitos os ganchos que nos lanzaban para dicir, e por que non vos presentades as eleccións? E por que tal? E a xente de nós que nos botaron anzol para ir en lista e todo eso. Entón, cando foi moi importante que a xente comprobara, que vira que non había esa intención de manipulación para, digamos, ponerse nunha cadeira, non? Para ocupar unha poltrona. Penso que era un factor
importante. Ben, desde logo da Unión se explica con moitas máis cousas, pero este tema está aí. E por último, a outra cuestión para min é a palabra. A palabra. É dicir, fronte ao discurso retórico, non é o mismo pedir a dimisión, todos os días pedimos dimisións. Por que non dimite este? Carallo, xa vais non a dimitir o outro. E tal, pero é diferente que digas Delta, India, Mike, India, tal, que digas co linguaxe, co Código Internacional do Mar, que pidas esa dimisión. Estás pasando do abstracto ao concreto, estás reificando, creando un encantamento, non? A través das palabras, a través das iconas que se convirten tamén en signos, porque aquí falaron os paraugas o primeiro día. Os paraugas, que sempre era para agrocharnos e para taparnos, foron para descubrirse ese día. Despois copiáronos en Hong Kong, non? Pero ese paraguas transformouse, era algo para voar, non? Era unha expresión de liberdade. A gaita, o Fraga encherase de gaiteiros para as súas tomas de posesión, apropiárase da gaita. El levaba 300 gaiteiros, e nós juntamos 15.000 gaiteiros. Toma gaiteiros, non? E as buguinas, non? Que eran para chamarse na brétema, na néboa, transformáronse outra vez nunha especie de esa sí que é unha ferramenta futurista, non? A buguina, moito mellor que o móvil. E podemos ir repasando as maletas, non como a maleta, ese símbolo tal. Entón, para min é fundamental a comunicación. Como se comunicou? Como se comunicou? Como non se utilizou unha retórica, digamos, convencional, tópica, e iso explica situacións como ver todo un estadio onde se xoga aquí en Riazor o Celta e o Deportivo, en vez de tirarse pedras, pónense a berrar todos nunca máis, todas, non? Eu penso que ten moitísimo que ver con esa combinación de memoria, unión e palabra. Nunca máis. Todas las cartas son eu tamén escribí cartas de amor, Manolo, por traernos como a todas esas lembranzas e a toda a organización por reunir todo este arquivo, que era un soño para moita da xente que tamén estivemos aí. Pensábamos, e onde estará todo ese material? Realmente, porque foi un traballo inxente de moitas persoas anónimas que reuniron este material e da difusora que no seu momento recopilou non somente as bandeiras, toda esa iconografía, senón o que a xente ia construindo coas súas mans, que era alucinante, cada quen facía e tiña o seu xeito de demostrar o desacordo, a indignación naquel momento, non? Aquela marea cívica para mí foi fundamental, efectivamente, na unión residía o acerto, non? De xuntar distintas sensibilidades e quen estivemos un pouco como voceiros, pois éramos xente que das artes, non? Que tiña un xeito de comunicar pois moito máis visceral, seguramente, máis emocional e menos técnico, aínda que tamén nos tocou aprender determinadas cousas, non? Para poder enfrontarse pois ás entrevistas. Estou falando desde a experiencia máis persoal, non? E aquí teño que citar necesariamente tamén a moitas xornalistas freelancers que estiveron traballando moitísimo, axudándonos a contar o que estaba a pasar. Porque efectivamente os medios de comunicación ocultaban a verdade, a Marea Negra era un concepto que na televisión pública non se podía nomear e entón a única maneira de traspasar esa barreira e ese muro de comunicación foi pois contando isto. Pois lembro de viaxar moitísimo a moitísimos lugares, crear debates, sentarse en mesas como esta, e foron momentos
nos que realmente creo que hubo un antes e un despois, polo menos eu sentino así, non? E en riba da catástrofe e da situación tremenda no ecolóxico, no social, eu iba moito pola illa de Arousa e ali vin a desesperación dos mariñeiros collendo o chapapote coas mans, pero para contar iso, tiñamos que sair ás rúas, ademais das manifestacións que foron todas elas en moitos casos tamén provocadas por moita xente das artes, Pepe, das cruces, das maletas, falamos toda a creatividade, toda a enerxía e toda a forza posta ao servizo de Nunca Máis e desta marea cívica, non? Eu creo que foi fundamental sentirse parte de algo tan grande, tan decisivo na historia deste país, non? Por iso é necesario contalo, é necesario que as novas xeracións tamén o coñezan, que eu creo que debería ser materia obrigatoria na escola, non? Saber como unha movilización cívica pode mudar o rumbo da historia tamén, pode transformar e algo que ademais é necesario saber agora. Sabémolo coas manifestacións feministas nos últimos tempos, sabemos que en fin, o acontecer do 15M que antes falábamos, hai unha serie de cousas que só se logran con esta organización cívica. En fin, foi un momento para min tamén de moitos medos, non? Porque a maquinaria do poder é terrorífica, entón eu sempre digo que me vanaglorio un pouco tamén de ter dúas portadas de La Razón, porque era terrible, iban a por ti realmente, non? Iso era así. Entón sentir que eras parte dun colectivo moi forte, que realmente era apenas unha cara visible, e bueno, pero había detrás pues toda esa forza, toda esa enerxía, toda esa unión, e tamén a convicción de que o goberno nos desamparou absolutamente, non había medios, non había absolutamente nada, e sobre todo non había comunicación, non había xeito de saber que o que estaba a acontecer. Por iso contamos o mellor que poidemos. Algúna vez nos tocou incluso ir ao Parlamento Europeo e entrevistarnos, Suso contará despois, cos eurodiputados contándolle o que estaba a pasar e como as leis poderían ser modificadas. E entón obrigounos un pouco a saber de todo, a entender un pouco que o poder está en nós, non? Xa o dicía o Secafonso, o povo que máis ordena, e aínda que soe moi utópico e moi inxenuo, a estas alturas creo que a única opción e a única maneira de frear o que nos ven, esta vaga mundial de ultradereita, etcétera, non? Pois iso, estar xuntiños como estos niños que dicía Manolo, que nos inspirou tanto e nos pareceu que as súas palabras sempre partían do corazón, era distinto ao que podría calquera representante político contar a xente. Por iso había tamén a sensación de estar creando algo grande, non? Eu lembro na parte musical tamén pois aquel manifesto contra o silencio e un concerto expansivo que se celebrou en todas as salas de Galicia ao mesma hora e en distintos lugares. Nos organizamos, eu creo que fixemos como unha especie de un ano sabático ou máis, creo que un ano e medio máis ou menos, onde
só nos reuníamos alrededor nunha mesa tanto na comisión xestora como despois, xa nos cafés e nos bares, aquilo non paraba, era un continuo estar parindo ideas ou organizando a manifestación de Madrid, que moitas veces as organizacións tiñan como máis medos, non? Pero que era imparable. E realmente, se non fose tamén por esa forza da cidadanía en pé, pois seguramente mellor non estaríamos ni en Madrid manifestándonos, porque había a sensación de bueno, a ver que pasa e si fracasamos. Eu creo que non estaba na nosa mente iso en absoluto. E así foi. Eu digo, mirando cara ao futuro, que creo que vivimos unha das etapas máis emocionantes e da que nos podemos sentir máis orgullosos en xeral, no? Que a xente percibiu que iso que estaba contando a tele non era verdade e que nós realmente estábamos vendo cos nosos propios ollos o que acontecía. Iso é un cambio drástico e enorme na percepción que poden ter a xente do poder e tamén dos medios de comunicación ao servizo do poder. Por lo tanto, viva nunca máis e a que fosen ridículas. E que aqueles que nunca escribí cartas de amor son criaturas ridículas. Grazas por vir a esta magnífica presentación. Eu fui o perito As cartas de amor, si é o verdade, primeiro informe que se presentou no xulgado de Corcubión foi presentado pola plataforma Nunca Máis e o fixen eu, pois porque o equipo xurídico Trepat, Miguel Ángel e Alejandro, apoiados por outras persoas, pois me chamaron para, despois de salir na prensa e facer algúns manifestos por aí e tal, pois me chamaron a ver se podía facer ese informe. Os 2 días de presentar ese informe, pois sale un artigo na Voz, creo que era sábado ou domingo, el informe Louzán. Era un artigo de Martínez Buján, creo que se chama, un penalista, que viña escribindo pois moitos artigos na prensa sobre as cuestións penais do Prestige, non? E logo no 2008, isto foi no 2003, cando facemos o primeiro informe, no 2008 xa se fai un informe máis amplo, que todo este tocho, esta doble páxina, son casi 120 páxinas máis ou menos, e bueno, e me tocou pois estar no xuizo, e tamén teño que decir que fun o perito que máis tempo estivo declarando. Me tiveron 3 días en marzo de 2013. Por qué? Pois evidentemente era o perito contra o que iban todos, non? A Abogacía do Estado, a Fiscalía, algún abogado dos mariscadores, o abogado da Xunta, a abogada de López Sor, etc. Polo tanto, o último día tiven que estar desde as 10 da mañán hasta as 4:30 da tarde para acabar xa dunha vez, porque levaba 3 días declarando no xuizo. Tamén teño que decir, bueno, en este caso, eu creo que non está aquí o equipo xurídico, eu creo que se lle debía de agradecer moito porque Pedro Trepá, Miguel Ángel e Alejandro estiveron aí un ano aguantando o xuizo, o sea, facendo un gran traballo. O xuizo non houbera sido diferente se nunca máis non está no xuizo. Polo tanto, eu creo que ese recoñecemento por a miña parte. Nos resistimos, como diría pois o poema de Manuel Antonio, non? Como era, fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. O sea, fomos resistindo hasta ese final. Por que me mobilicei eu? Eu acababa de entrar en náutica, era o segundo ano que estaba en náutica e viña de estar de capitán en petroleros. O sea, estive en 20 anos en petroleros, entre primeiro oficial e capitán, e claro, aquel 13 de novembro, pois todavía non sabíamos nada. Pero o 14 de novembro, pois vemos que as condicións xa estaban bastante calmas, cando
cando consiguen dar ese remolque e afastan o barco cara a un rumbo noroeste, o peor rumbo que se podía tomar, porque si se quería facer unha operación de alixeramento, o sea, con outro barco quitarlle a carga, pois evidentemente en augas bravas non se pode facer, hai que levar o barco a augas abrigadas. Por eso, nunca máis, eu, pois, fun o primeiro que dixen, a mellor maneira de facer, de salvar o barco, era levar o barco ao abrigo do Cabo Fisterra, a playa de Langosteira. Primeiro, porque se desandaría o camiño xa andado na deriva cara ao norte, cara a Touriñán, polo tanto, a zona contaminada sería a mesma. Por experiencia de accidentes anteriores con fuel, o fuel é un produto moi persistente, por lo tanto, en canto está na agua, non apenas se evapora, ao contrario, se emulsiona, colle agua e incluso pode, a veces, flotar pois, baixo a agua, dependendo da densidade, da temperatura, ou se colle area, algas e demais, se afunde. De feito, se afundiu parte do fuel aos fondos marinos, non? As condicións do 14 eran estupendas para facer unha operación de lixeramento na zona era imposible porque o barco estaba moi calado. En Fisterra non, xa se fixo máis veces, eu ainda lembro de rapaz, o Andros Fortune, un barco canadiense, en 1961, que despois dunha colisión se levou ali, se varou na playa e se lle fixo unha operación de trasiego da carga a outro barco. Se fixo tamén con outro barco español, que con moito máis dano no costado, 50 metros de chapa perdidos, tamén entrou a Fisterra, e o abrigo, solucionaron o problema ca chapa, cortaron as que estaban colgando e veu a descargar a terminal de Coruña e logo fui xa de Coruña, pois fui á terminal de Ferrol. Por que se afastou o barco cara ao noroeste? Vamos, aí eu creo que algúns técnicos se equivocaron. Non falo nos mariños, senón en cuestión. O fuel tiña un punto de fluidez de 6 grados centígrados. Alguén confundiu o punto de fluidez, o sea, o punto o que non se pode bombear xa, co punto de conxelación. De aí a famosa frase pois da Arsenio de Fernández de Mesa, que o destino do fuel é conxelarse nos fondos mariños. Por que? Porque se afundiu o barco a 3.000 metros de profundidade, a temperatura da auga era 3 ou 4 graus, pois ten 6 graus de punto de conxelación, se vai a conxelar e queda como un ladrillo. Un gran erro, porque por moito que se conxelara, a densidade era menor que de auga, polo tanto, saldría para arriba. Por que se sacou o pouco fuel que se sacou do precio? Pois porque tiña flotabilidade, todavía conservaba a temperatura, tiña menor densidade e viña solo para arriba. E por que, vamos a ver, a min o que máis me alterou é como se detén o capitán o 15 de novembro. O sea, como se monta esa operación, a Guardia Civil esperando no aeroporto, con fotógrafos e demais, en contra do dereito internacional. A Lei das Nacións Unidas sobre o dereito do mar, despois dun accidente non se pode deter unha persoa, sobre todo cando leva 2-3 días pois tratando de salvar o barco. Hai que metelo nun hotel, con todas as garantías, e non telo no cartel da Guardia Civil, pois declarando toda a noite. Eso os maiores coñecedores da contaminación mariña estimaron que nas primeiras horas o barco había perdido de 1.500 a 2.000 toneladas. Por que negan que hai marea negra? O sea, se houbera vertido nos primeiros momentos, como manifestan no xuizo, 20.000 toneladas, é que había unha marea negra inminente, 20.000 toneladas non é calquer cousa. O sea, que se contradicen. Primeiro, non hai contaminación, isto aquí non pasa nada, pero logo, cando xa se ven que non saben por onde salir, pois hai unha contaminación impresionante. A parte de perito, pois fun a Bruxelas, con Nunca Máis, o Parlamento, con a Comisión Mare,
viña Pepe Galán, tamén, dos que coñezan que estamos aquí, tocoume ir ao Parlamento de Galicia e tamén me tocou ir ao Parlamento de Madrid como experto en seguridade marítima, teóricamente. Bueno, pois nada máis e grazas. Non serían cartas de amor. Boa tarde. Se non fosen ridículas. Se consigo falar hoxe disto sen emocionarme será a primeira vez que o faga. As cartas de amor, se é verdade que hai amor o Prestige e Nunca Máis crearon unha crise existencial da nación galega, do país galego absoluto. E iso foi unha crise que se viviu comunitariamente e tamén dentro de cada un de nós. O gran alimento foron as emocións. E iso foi o que nos... Bueno, vou falar máis seguido. As emocións, sobre todo o sentimento de humillación e a rabia. Pero foi unha oportunidade tamén. Foi unha oportunidade para un país absolutamente asfixiado, sometido, a través da figura de Fraga, do control absoluto, unha asfixia da información, da opinión, o castigo ás disidencias, absoluto, e tamén coa complicidade do goberno de Madrid, que naquela altura de Felipe González, que era quen, a través con Francisco Vázquez, tiña unha entente. Galicia estaba atrapada nun cárcere político e social asfixiante, absoluto. A sociedade galega vivía así, e isto foi unha oportunidade, entre outras cousas. Este desastre foi tamén unha oportunidade. Polo tanto, non estamos a falar de unha crise ecolóxica, sen máis, e dunha resposta a un problema ecolóxico sen máis. Foi unha resposta comunitaria, dunha comunidade humana, foi unha resposta nacional. E non ten nada que ver nin con 15M, nin con la Puerta del Sol, nin con nada. Isto foi unha resposta dun país que reaccionou en determinado momento e precisamente reaccionou cunha forza, cunha capacidade de resistencia, como un resorte, porque o necesitaba. Eu vivino dun modo ao meu aire e cunha certa distancia conseguín conservarme a salvo da emotividade que logo perdín. Pero nos primeiros 2 meses eu vivino dun modo en paralelo e non me incorporei realmente á dinámica da plataforma ata un par de meses. E movínme en paralelo por outro lugar. A min encargoume a La Vanguardia unha reportaxe, eu estaba de viaxe, un encontro de escritores en Valladolid, e dime a chegar a casa, era un domingo, se podía facer unha reportaxe sobre o que estaba a acontecer. Eu non tiña interés ningún, realmente, costoume aceptalo, porque era outro naufraxio, outra desgracia, dun país de desgracias, e non me animaba nada. Mais cheguei a Muxía e vin aquela cousa. Engollei no chapapote a libreta e dixen, isto vou no contar. E iso foi o que me dediquei nos seguintes meses. Empecino a contar nunha serie de crónicas en La Vanguardia, estrella eternamente agradecido a La Vanguardia, que trasladou as crónicas, incluso algunha delas, dirixida ao rei, titulada Majestad, os gallegos, a primeira páxina. A Vanguardia tivo presións desde o goberno daquela, presións fortes, e, sin embargo, aguantou. Eu estaba ao tanto, preocupado, porque, efectivamente, as crónicas estaban sendo... A min dixo o delegado da CNN en España, dixome, mira, Suso, as túas crónicas en La Vanguardia era o primeiro que buscábamos na redacción, para saber como estaba a situación. E o mesmo era a pauta que tiñan tamén, según me contaron despois, no Washington Post, e o mesmo foron traducidos en Italia e en Francia. De modo que estaban facendo moito dano, ata o punto de que recibín eu personalmente tamén por escrito algunha correspondencia desde a Moncloa. Hoxe en día, iso non ocorrería probablemente. Hoxe en día, bueno, en fin, o sistema de medios de comunicación español hoxe en día, desde aquela, foi a peor. Iso tamén habría que ver o contexto das cousas.
Isto foi unha oportunidade para un país, pero tamén foi unha oportunidade tamén para os artistas, e tamén para que o país soubese para que valen os artistas, para que valen os poetas, porque valiron naquela ocasión. Tamén me interesaría situar, para ter honradez, para non ser infantiles con nós mesmos e para ter honradez intelectual, situar cal foi o papel do movimento e cal foi o papel dos partidos, porque disto non se fala, e se obviamos iso non nos tratamos a nós mesmos con respeto como adultos. Falabas, Manolo, do Xurelo. O Xurelo foi unha iniciativa dun partido chamado Esquerda Galega. Existen os partidos. Existía un partido que se chamaba Esquerda Galega. Eu era militante de Esquerda Galega. Eu fui quen lle levei o talón ao patrón do barco, porque o contratamos nós, porque foi un partido galego, porque había partidos galegos quen tomaron iso como un desafío. E houve compañeiros e compañeras que efectivamente se deitaron diante das vías do tren para cortar o tránsito aos trens que levaban en Rotterdam, que levaban a mercadoría venenosa. É dicir, isto foi unha acción política dun partido político galego. E isto é no que ter en conta. E a resposta cidadán veu porque primeiro había iso. Se non hai ese resorte, non hai nada. Estás indefenso. Se non tes forzas políticas propias. Isto hai no que saber. E o mesmo aconteceu con Nunca Máis. Nunca Máis foi maravilloso, todo. Foi un magma, foi unha marea verdadeira, humana, maravillosa. Pero se non houvese o BNG, entón non existiría. E hai no que decir. Igual que tivemos o apoio do PSOE tamén no seu momento. Pero foi a BNG quen chamou as organizacións e as convocou na súa sede. E dai saiu a plataforma, a bandeira e todo o demais. E o seu apoio, é dicir, porque houve partidos galegos que nos apoyaron e que estaban detrás, e que souberon estar moi ben no seu lugar. Aínda que logo soñasen con rentabilizar, evidentemente, o seu traballo, e non foi así. Porque a vida como é dura, e este país é duro, e a nosa situación histórica é dura. Pero hai que recoñecelo, porque senón non tería ocorrido nunca máis, e teríamos sido forzas dispersas e non teríamos tido a capacidade de organizarnos. E a partir de aí, sí, desencadenouse un movimento maravilloso, que convocou e sacou de nós o mellor de cada un de nós. Nunca fomos... A resposta que demos reforzou o noso sentimento comunitario, a nosa conciencia comunitaria como país, reforzounos individualmente como cidadáns, porque o que vivimos foi que non tiñamos Estado, os galegos. Había un Estado e non era noso. Mesmo o Estado estaba contra nosa. E tuvemos que experimentar como facer as mañas para saltarnos o muro que nos quixeron facer un muro de información para encerrarnos. Literalmente, aquel goberno e o Estado o que designou foi unha política de imos encerrar isto. Non existe o que está a ocorrer ali. E témolo que comer nós. Tamén desencadenou unha conciencia de terra e de mar. Unha conciencia, reforzou a conciencia de que o lazo que tiñamos non só unha comunidade humana con nós, sino tamén co propio país físicamente. E xa para rematar, porque senón isto vai a máis, vou empeorar. Houve un movimento, efectivamente, chegamos a crear un folclore, chegastes a crear un folclore, porque cada un fixo que quixo, na súa casa, nas rúas, cada un fixo que quixo. Creouse e configurouse un folclore. Quizás o momento máis maravilloso foi os meniños, a cadea de meniños. Pero houve un momento final que tamén fala tamén desta dialéctica entre o movimento, todos nós, e os partidos, e en que finalmente, Uxía, ti lembras perfectamente que se deliberou sobre que facer. Había que continuar nunca máis como un movimento, como unha organización autónoma? Debía entrar na política ou non? E finalmente esa idea desbotouse e penso que foi acertada. Non estaba na súa natureza. Acabaría sendo desvirtuada. Acabaríamos creando unha organización como hai outras e acabaríamos tendo un carácter semellante. Éramos un movimento, foi un froito dunha altura histórica maravillosa. Vivimos unha crise nacional que nos nacionalizou, que nos deu unha conciencia, ainda que se exprese cada un a súa maneira. Non sei que decir tamén, unha cousa que é importante, porque nós, por non termos Estado,
e por non termos un espazo político propio, dono de nós, non somos capaces de crear de formular a nosa historia, a nosa memoria, e acaban a facendo os demais. Eu xa tiño visto non hai moitos anos como falaban de que con el movimiento contra la guerra comenzou a participación de los intelectuales. De eso nada. Nós fixemos, salvo que nós non nos consideren españois, cousa que seguramente é certa. Pero entonces o que ocorre é que nós aquí o que fixemos todo iso e máis. Aquí implicaron desde o primeiro momento os artistas, os intelectuais que os soubese. Creouse esa movilización e utilizamos ademais os medios de organización en rede que despois, que naquela altura non eran posibles. Pero había un portal que era Vieiros que foi moi útil. Unha persoa de Vieiros estivo na miña casa, o Federico Pérez, Fede, estivo na miña casa sentado diante do meu Maquintos e recollendo asinaturas que chegaban dunha carta para recoller firmas por todo o mundo, asinaturas por todo o mundo que emitín. E desde ali estaba el sentado e baixando as cousas. É dicir, utilizamos a rede, utilizamos internet na medida en que era posible naquele momento. E utilizamos os teléfonos móviles. A través de SMS fixemos todo tipo de convocatorias piratas, urxentes, rápidas. Fomos maravillosos. Fomos un país maravilloso. Grazas a todas, a todos por estardes aquí. Grazas a unha gran burla negra. Grazas a Radio Buguina por recuperar, por falar de nunca máis. Mais nunca máis. Porque a verdade é que hai un certo esquecemento, ou mellor dito, un silencio interesado sobre esa catarse colectiva que foi nunca máis. Quero dicir que os grandes medios, a cosmovisión xeral do Estado, está moi contenta con esa Galiza tranquila, apoucada, sumisa, caciquil, onde nunca pasa nada. E claro, non gosta moito de lembrar que este país non é así, que diante a incompetencia dun goberno e da maior catástrofe ecolóxica que viviu esta parte do mundo, chegaron as persoas, un pobo, unha cultura e creou unha revolución de dignidade que serviu, que serve de referente para toda Europa. Ás veces se dice, nunca máis, que iso xa foi superado. Non foi superado. Estou certo que se hai un pequeno accidente no océano, ningún presidente andará de caza por aí, ni ningún ministro verará nun restaurante de Madrid que lleven ese barco al quinto coño. Reencontrámonos cunha xeografía vital, emocionante, e con eventos da nosa biografía absolutamente fundamentais. A 300 metros, ese momento absolutamente indigno onde o Estado utilizou o seu poder e a súa forza para expulsar a cidadanía da casa de todos, de María Pita, lembrámolo, ese Consello de Ministros de Aznar, e, como sempre, esa resposta cívica sen precedentes, baseada na creatividade, que temos aquí moi perto, alén de moitas manifestacións, que está aquí, nesta exposición, aí na Dársena, cando este pobo dixo a emigración non é unha resposta, ou salvamos o mar ou só nos queda a maleta. Esa consigna que inventou, anda buscando collada, Pepe Galán e Luís do Pico.
a primeira manifestación que se fixo en Galiza contra a emigración. Sabedes que en Irlanda, en Italia, povos emigrantes, hubo un momento en que a ciudadanía se posicionou e dixo a migración non é unha solución. Aquí aconteceu a poucos metros e da man e da creatividade de todas e de todos. Frente á incompetencia, a resposta da dignidade. E falando de dignidade, esa persoa que foi a palabra de todos e de todos nesa manifestación dos paraugas, cando lanzou esa proclama, aquí está a dignidade deste país. Cedo a palabra a Manuel Rivas. Realmente é unha honra, un placer, é unha sorte estar pois con Che, con Xosé Luís Vázquez, non, que fixo estes traballos. Eu dicía, é que estes son documentos documentais, non? O demais son lerias. Con Celtia Sar, non, que é unha sorte reencontrarla aquí. Por suposto con Xurxo, de Pulpiño, que tanto nos conmoveu, non, con este comezo. Só lembrar que eu tiven a sorte de asistir a unha interpretación da Negra Sombra nun escenario realmente insólito e inesperado, non? Estábamos no aeroporto de Palma de Mallorca, onde tiveramos ali unhas actuacións, unhas performances. Ben, eu o que quería agradecer esta rememoración, que non é, dende logo, unha saudade do pasado, senón que como dicía Van Gogh, unha melancolía activa, cando pintaba, non? Unha melancolía activa é unha reactivación dun pasado de resistencia no noso presente, non? Que eu penso que este máis nunca máis. Pola miña banda pensaba ler un manifesto que ten unha historia detrás, un manifesto contra o silencio. Como sabedes, este texto foi lido, eu penso que tampouco hai tantos precedentes, nunca máis, como contaba Xurxo, co das maletas, tivo moitas, foi unha suma de memoria, de imaginación e, sobre todo, de activismo, non? Ese activismo da memoria e da imaginación a un tempo, non? O Manifesto contra o Silencio, como sabedes, uniu a máis de 200 vilas de todo o mundo, sincronizadas na mesma hora, no que se deu en chamar concerto expansivo, pero é realmente o mapamundi que podemos facer dos lugares onde a un tempo, con usos horarios tan diferentes, se estaba a ler o mesmo texto, non? En diferentes linguas, lugares, foi, penso que das mobilizacións, que é unha dimensión tamén de nunca máis fundamental, neste tempo en que hai algúns que confunden a solidaridade e o internacionalismo co cosmopaletismo, non? Pois é importante lembrar esa dimensión internacionalista, que é algo que nos veñen sustraendo e que é tan propio das loitas pola emancipación, o ser solidarias e ser internacionalistas, non? Ben, entón, aquí, este texto, penso que tiña esa condición tamén de ser voz contra o silencio para o mundo inteiro, non? Atención, en todas as esquinas da Vía Sacra de Neón hai hoxe un concerto expansivo. Emitimos acordes contra a adversidade. Emitimos contra a mercadoría perigosa da mentira. Emitimos contra a maquinaria pesada da propaganda. Emitimos contra o resisto bruto da incompetencia. Emitimos contra un goberno rancoroso, feo, ameazante. Emitimos na onda libre dos cans da noite, na alegre radiofonía secreta das sereas, e na frecuencia do corvo da Alan Poe que peteira en Morse a clave que nos une. Nunca máis. Rescatamos do naufraxo unha orgullosa bandeira ennegrecida. Rescatamos os instrumentos de soñar. Rescatamos os tesouros roubados. Rescatamos un mascato chamado liberdade. Rescatamos o corvo mariño cristado da dignidade.
rescatamos as cancións na fonoteca invencível do mar e rescatamos a verdade. A verdade sairá frote no país das barcas de pedra. Facemos probas de son coa esperanza. Atención, estamos a emitir exconsuros solidarios. Estamos a confortar o noso corazón e a facer máis forte o noso pobo. Porque Galiza non ten prezo, xa non ten prezo. Facemos probas de son coa liberdade. 1, 2, 3, probando nunca máis. Ben, penso que é moi actual o manifesto. Fálase de goberno, da posibilidade de gobernos feos, ameazantes, fálase de pensamento bruto, así que eu creo que está bastante de actualidade, non? Por último, de segunda parte, bueno, de segunda chega, eu quería ler un poema dedicado a unha persoa que encarnou o espírito de Nunca Máis moi cedo, no ano 1981. Chamábase Ángel Vila, era o patrón do Surelo, non? Dun pequeno barco con unha pequena embarcación palangreiro de baixura, como sabedes, que tivo a corase xunto con outros compañeiros tripulantes de Aguiño de fronte ás ameazas de que podían perder o barco, de que serían detidos, sair, dende logo, en condicións de clandestinidade, e sair cara a ese lugar, a fosa atlántica, onde estaba a ocorrer algo que hoxe nos parece impensable realmente, non? Aínda que vivimos tempos de distopía e burradas, pensar que o liso radiativo, todos os vertidos radiativos mundo adiante estaban en gran parte ceibándose nos océanos, en particular aquí a unhas 200 e pico millas de Fisterra, co coñecemento do goberno español. Ou sea, hai documentos top secret que se sabía que eles dende o 64 tenían conhecemento dese atentado, non? Desa violencia contra o mar. En fin, eu quería homenaxear, me parece que é un xeito a tantísimas persoas, a mulleres e homes que non aparecen en enciclopedias, que non aparecen en monumentos, que non figuran nas letras así en relevo da historia, e que realmente son os protagonistas da historia, non? Esas voces baixas que realmente fan posible a emancipación dos povos. Entón, alabai o poema A fosa atlántica. De que estaba feito Ángel Vila? Ángel estaba feito de auga. Agás o dente de ouro e a óptica bizal das súas lentes, todo el era auga. Somos todos auga con sede, mas cada quen ten a súa. A auga de Ángel Vila era auga de mar, da memoria do mar, da imaginación do mar. Cada pinga de mar condensa a vida toda. Contén a xénese, as verbas alucinadas da primeira muller, da descoñecida con colar de cunchas, cabelos de algas, pel de esporas. A que sabía ler nas mans, podemos ver nelas o asombroso esteiro, a xunqueira onde choupa a grea dos misterios, esa trémbora de alquimia e estupor, o lóstrego que escacha a tebra, o lévedo da ardentía, a lúa que preña as lamas, o primeiro bulir, o soño ebrio da materia que nada e voa, que se ergue, cae, e que se ergue, e cambalea, pestanexa, porque hai mar nos seus ollos, mar de dentro, mar de fora, unha bagua que rí, tingue de azul cobalto, o tebroso. Non caeremos da liña do horizonte. De que estaba feito Ángel Vila? Cantos golpes de mar, cantos naufraxios,
cantas mans esfoladas, cantos insomnios, cantos relosos líquidos al atesar chirlos arfantes, canto baleiro estrondoso, canto rezo, canto xuramento, canta galerna, canto meidei. De que estaba feito Ánsel Vila? Cantas correntes, cantas migracións, cantas derivas, canto planisferio esvaecido, canto faro, furna, bruma pegañenta, canta esfera esvarando como unha frangulla de pan no hule. De que estaba feito Ánsel Vila? De madeira, da mellor madeira, da madeira que fala como a proa de Carballo argonauta. Iso notábase no corpo, no xeito de moverse, ele o barco, e no xeito de zafar o pensamento cara a terra escondida, como fan as almas que son dornas, afeitas ao alén dende a infancia, a capear o abismo coa liña de sutura. De que estaba feito Ánsel Vila? De amor. Esa palabra, dirán algúns, sería mellor quitala dos poemas. Niso estamos. Volveuse algo de cascuda, a coirazada, o son opaco dos elitros, o que queiran, pero Ánsel Vila estaba feito de amor. De moito amor. De amor aos seus, de amor ao barco, de amor ao mar, a natureza tomando conciencia de si mesma. Só un amante puido trazar ese sendeiro no infín do mangleiral. E por iso viu no invisível a intermitencia do inferno no radar. Levounos alí, de alí nos sacou, por amor, esa medusa de sombra, esa estruga de mar que proe pela dentro, ese bicho, o amor. Todas las cartas de amor son ridículas. Non serían cartas de amor se non fosen ridículas. ridículas. Entre elas un xornalista moi mozo chamado Manuel Rivas. Diante desa catástrofe sin precedentes, houve unha sorpresa, tamén sin precedentes, que foi a resposta da cidadanía, a resposta das galegas e dos galegos, unha resposta chamada cultura e creatividade. E superados da sorpresa, os grandes medios madrileños, ou parte deles polo menos, comenzaron a valorar ou intentar catalogar esa resposta. E suliron declaracións, algunhas afortunadas, outras desafortunadas, outras moi desafortunadas, e despois estaba Maior Oreja. Xa sabedes que non dixo, cuidado con nunca máis, bueno, diría, cuidado con nunca máis, que tiene mucho que ver con la calle Borroca, con la calle Borroca. Fai falta, en fin, evidente, ser infame e tentar relacionar sin vir a conto onde había un problema de violencia real a esa creatividade infinita. A mellor resposta foi a que lle deu Víctor Mosqueira, o actor amigo noso, de moitos de nós polo menos, que dixo, non, é que eu intentei rachar unha farola con unha pedra, non me sai. Quixen escachar un cristal dunha cabeza, non me sai. A mí o que me sai é facer manifestos, facer concertos, facer manifestacións pola rúa. E ali onde chegaba nunca máis, ademais da reivindicación dunha catástrofe natural, estaba o poder e a credibilidade dunha cultura que sorprendeu o mundo. Recordo que na manifestación estábamos moitos de aquí, presentes en Madrid, que nos dicía unha señora, por centro de Madrid, todo era música, todo era vida, todo era cor, todo era imaginación. Díxome unha señora, esto es como la manifestación contra la guerra, pero con outra alegría. Claro, estamos manifestándonos con alegría. Traíamos un sorriso diante da dor dun océano o poder das persoas. Teño un amigo que se mete moito comigo por facer festa e dime, Choso, ti que é máis nacionalista, tens que ter un respeto absoluto á bandeira galega. Eu digo, a bandeira galega teño respeto, está ben, é unha cuestión sentimental, histórica, pero esa non é a miña bandeira. Non. A miña bandeira, a que me emociona, a que conmociona, e a toda a miña xeración é outra. A bandeira de nunca máis, que inventou Torné, recollendo
a creatividade que andaba pola rúa. E outras declaracións desafortunadas. Lembrades a Manuel Fraga dicindo: porque eses de nunca máis, que ensucian, que manchan la bandera gallega. E unha rapaza que coñezo algo que chaman Sofía de Labañou, que dixo: non, don Manuel, non. Cando a xente está de negro, está de loito, non está sucia, está triste. Cambia un poquinho o detalle. Pois iso, diante a dor dun océano, só había unha resposta: as mans. A humildade infinita das persoas apañando o chapapote na ribeira e creando pola rúa. E valí chegaron Difusora. Chegou o Xosé Lois Vázquez. Claro, xa ten ben de boa tradición. O fotógrafo dos fotógrafos de Ourense. É verdade, esa familia luminosa, nunca mellor dito, e esa acción de Difusora, con libros magníficos, eses que quizá que lle interesarán ás grandes editoriais, libros que falan dos incendios, libros que falan das pallozas, libros que falan do feísmo, pero non con esa perspectiva prepotente do capitalino, non, chegando aí, é que naquele momento, cunha agilidade infinita e cunha intuición inmensa, fostes quen de apañar toda esa creatividade e convertela nun documento documental, como dixo Manolo. Por lo tanto, moitísimas gracias por estar aquí e por darnos o alimento desta exposición, manifestación maravillosa. Con vos, o Che. Presentar un libro é un acto verdadeiramente extraño e extravagante. Claro que non é un libro calqueira, é un libriño pequeno, pero que condensa 70 escritos, como ben decía Pepe, de asociacións, de sindicatos, de grupos de persoas que individualmente sí tiveron que ver moito en porlle voz a Nunca Máis, e de alguna forma é un libro que escribimos todos. O sea, neste libriño pequeno eu creo que está condensado o que pasou pola nosa cabeza tantas veces en aqueles momentos, ¿no? Por lo tanto, moitas gracias por acompañarnos neste acto e moitas gracias a Radio Buguina por pôr en marcha este artefacto audiovisual tan potente con miles de fotografías. Moitas gracias por pensar que quizá un libro estaría ben nun acto expositivo, un pensamento original, tremendamente original. E desde logo moitas gracias por pensar que a Difusora podía ou debía de ser quen publicara este libro, non? Feme moita ilusión que este Celtia, porque claro, me imagino un cativo de 10 anos escribindo unha carta aos reis polo tema de Nunca Máis. Eu sempre tive a esperanza de que o que non fomos capaces de facer nós, que foi reconducir o espírito de Nunca Máis hacia unha acción, que agora falarei delo, hacia unha acción colectiva que realmente supuxera que este país tivera o control do seu futuro, eso non ocorreu. Inda quedan 10 anos para que se cumplan 25, que o cambio é unha generación, esperemos que xente como Daniel ou Jorge Liñeira da Gran Burla Negra, que xunto con Radio Buguina fixeron posible esta exposición e outra en Santiago, co fondo documental tamén cedido pola Difusora, a través diles que tuveron un cuidado exquisito no trámite á Universidade de Santiago para que toda a ciudadanía teña acceso ao que conteñen estes libros, pero físicamente. Nunca máis, para min, superou o que eu pensei que fora a experiencia vital da miña vida, que foi a Revolución dos Cravos. Tuve a sorte de viaxar a Lisboa, de estar cos de Radio Renasensa cando reivindicaban a ocupación da radio os traballadores, de ver os soldados do COPCON, do Comando Operacional do Continente, dar mitines a xente, ali en Lisboa. Entón, a min aquelo, claro, unha persona de 20 anos co mundo por diante para comérselo, me parecía fascinante, non? O sea, foi unha experiencia, pero chegou nunca máis, claro. Entón, de repente, atopámonos con unha acción de dificilísima catalogación, eu diría que foi unha parálise do caos, despois volverei co tema do caos, unha parálise producida pola sincronía de centos de miles de mentes que de alguna forma eran capaces de analizar, de entender o que ocorrera coa catástrofe do Prestige, de
prácticamente pensar nas mesmas solucións e nas mesmas saídas, prácticamente dictar, gritar e perseguir as mesmas consignas e as mesmas reivindicacións, foi como unha especie de conciencia, eu é a única vez que o viví, non? Unha especie de conciencia única, que claro, contradice todo o que se di contra os experimentos políticos, sociais, de, digamos, de acción única, de acción do común, de acción concertada, porque se hubo algo libérrimo, se hubo algo fantástico, foi nunca máis, non? Donde cada individualidade se expresaba a pesar desta conciencia única, conciencia que tiña moi claro que tiña que controlar o seu presente en aquel momento, e seguramente moitos que viñamos de outras guerras políticas, como Xove, ou as Encrobas, ou outras, ou como acaba de comentar Manuel, a Fosa Atlántica, non? En campañas contra os verquidos nucleares, contra os incendios. Nos, sinceramente, esperábamos que nunca máis produxera outros efectos políticos e sociais. Para decírvolo gráficamente, que alguén que nos chamou cans que ladran polas esquinas siga gobernando, como quen di, e goberne en Galicia. Nunca máis artellou a acción popular facendo que os partidos políticos, sindicatos e grupos organizados se incluísen no seu movimento espontáneo e aportaran o que mellor tiña, organización, militantes para axudar nas tarefas de divulgación, a súa experiencia en esas outras batallas que veñen narrando, nas que eu participei, claro, moi xoven tamén. E entón, aí se produce unha verdadeira situación de poder da ciudadanía, de sublevación ciudadana. Como se articulou isto? Pois moi fácil, é dicir, de repente, cada ciudadán era un activista. Era un activista libre que, sin embargo, aportaba a súa creatividade ao común. O sea, o proxecto era común, a conciencia era común. Pero eu, con a miña impresora en casa, me preparaba 40 pegatinas e iba a manifestación de Madrid repartindo pegatinas. Non eu que estaba facendo fotos, os meus compañeros de difusora, pero sí centos de persoas que repartían as súas pegatinas, as súas insignias, todo improvisado, un trozo de cartón, un palo de escoba, unha bolsa de basura, era unha bandeira, era unha performance, era creatividade desbordante, pero perfectamente sincronizada, en actos perfectamente homogéneos, e iso, o poder, é absolutamente inaprensible. O sea, para eles era unha blasfemia o que estaba ocurrindo, unha blasfemia peligrosa, e tiñan razón. 17 anos despois, como decía, nos gobernan os mesmos señores que nos insultaron, os que seguiron a Cascos e compañía, de Mesa, bueno, en fin, toda esta gente, ¿no? Entonces, claro, eso é moi difícil de interpretar. Eu levo llegado centos de voltas, algún vez le comenté así de pasado, falamos do que porque para personas que vemos un racionalismo a veces hippie, pero racionalismo, al fin e ao cabo, costanos moi difícil non ter o control da realidad e que se nos escapen as pautas de interpretación. Entón, eu doume conta hoxe de que, por exemplo, temos incorporado o concepto de accidente. Si despois nos vamos a unha das líneas narrativas que traía o Prestige, non existe accidente, non é un accidente. Propietaria, unha empresa de Liberia con un solo elemento empresarial, o Prestige. É unha táctica das grandes empresas propietarias, de tal forma que se funde un barco, non hai donde expropiar, non hai donde sacar un duro, se acabou. Esa empresa é Unibarco. Propietarios gregos, bandeira de Bahamas, propietarios gregos desa empresa con sede en Liberia, interposta, sin posibilidade, tal. O barco, xa digo, bandeira de conveniencia de Bahamas. O señor que aluga o barco, un ruso de unha petrolera, que aluga un transporte de un material altamente contaminante en un barco que estaba para desguace. Un barco arreglado non con as 1000 toneladas de aceiro que se dictaminó nun primeiro momento polo estado do barco, sino con 280 e pico, porque o propietario pidiu unha rebaixa a 600, a propia aseguradora, lógicamente, para rebaixar o precio do barco, tamén tirou para baixo, e ao final arreglaronlle o imprescindible, pero mal, en Cantón.
Ese barco servía para facer trasectos cortos e de repente se lles ocurre facer esa travesía a non sei se cargaba en San Petersburgo e iba a parar a Gibraltar esperando o destino final, o que fose. O caso é que ese barco contrata un capitán que dice que non leva ese barco, que ese barco é un desastre, que non sirve para navegar. E contratan o segundo capitán, que é Mangoura. Primeiro, non é un accidente ni moito menos, é un atentado. O segundo, nós eleximos nesa creatividade que falaba Xurxo, que estuda Cordo, que foi inmensa, foi portentosa. Curiosamente, o icono que eleximos en algún momento da batalla de Nunca Máis foi o icono do barco partido en dos e a medio hundirse. É dicir, de repente, a arma homicida e as balas, que o chapapote, se convierten en icono estetizador e representante da barbarie. Eu, personal, xa daquelas, me pareceu unha barbaridade, algo anti Nunca Máis directamente, bueno, son equivocaciones que se cometen. O Prestige non é un accidente único. Estamos falando de un accidente que ocorre despois de Chernóbil. Estamos falando de que entre o Prestige e fai 2 anos no Golfo de México ocorreu outra barbaridade de accidente. Estamos falando de que o home, cando se separa da Terra e cando fai a primeira viaxe espacial o Sputnik e cando cree que pode chamar o globo aldea global, como se lle chamaba, e cando a súa intervención é tan bestia que estamos nun cambio de era, que se chama antropogeno, é dicir, cando estamos intervindo xa de unha forma directa e irreversible no futuro do planeta, a nosa resposta popular non foi capaz de enganchar a crítica radical, rotunda, do sistema no que vivimos, do consumismo e do destrozo do medio ambiente. Polo tanto, non quero alargarme porque creo que a Celtia vai distender un pouco o ambiente e merece a pena. Moitas gracias por estar aquí e por compartir este momento. Gracias. Mirade, un ano aproximadamente despois desta grande hecatombe, tiven a oportunidade de dar unha parolada en Navia de Suarna, na montaña, nunha escola unitaria. Entón cheguei, lonxe da Coruña, unha distancia, comecelles a falarles con todo orgullo dun gaiteiro desas montañas, con esa técnica especial que teñen os gaiteiros desa zona improvisando, chamado Pozo, o gaiteiro Pozo, todo feliz explicándoles non sei que do puntero, floreo e tal, e os rapaces e rapazas inertes. Non sabían de Pozo nin pouco nin moito. Entón, dixo, que fracaso. Olles contar contos do mar. E foi contar contos do mar e abríronse os ollos en Navia de Suarna e todas as nenas, todos uns totalmente implicados. Por qué? Porque estiveran na grande cadea humana de rapazas e de rapazas que unira Muxía con Laxe. Diante da morte dun océano, a resposta nas persoas, nomeadamente na xente miúda, que estaba saudando, que estaba dando saúde ao océano. Entre esa xente nova, aquela rapaza que, como non lle pudo escribir a carta aos Reis Magos, escribulle unha carta aos parlamentarios e parlamentarios do Parlamento Español, que levaron en bicicleta. A rapaciña está aquí e chámase Celtia Sar. Bueno, hola a todos, a todas, para min sí que é un honor estar aquí, de feito non sei moi ben o que pinto no medio de personas tan ilustres, falta un pouco de presencia femenina, eso sí, que estou aquí rodeada, en fin. Bueno, pois nada, eu simplemente viña a ler por invitación de Pepe Barro a carta que escribira no seu momento e que enviaron hasta ali uns ciclistas a par que uns cuantos kilos de chapapote tamén ao Congreso dos Diputados. Ao principio dame un pouco de vergoncilla lela, porque claro, facer tantos anos suscita unha especie de diálogo eu comigo mesma a través dos tempos, pero
Pero, bueno, tamén quero agradecer a iniciativa deste proxecto, porque si esta semana, que desde que recibí a invitación de Pepe hasta hoxe, sí que me empezaron a reavivar unha chea de sentimientos, de recordos, tanto negativos como positivos, desde os hilitos de fuel de Rajoy mentras miraba pola ventana como estaba todo cheo de chapapote, hasta tamén ese sentimiento do que falaban tamén os compañeiros, que foi unha ruptura ca cotidianidade, ca vida cotidiana, polo tanto tamén de esa creatividade que contabades vos, de que calquer cousa podía pasar, e polo tanto esa forza de que podemos facer que pase, sabes, que lamentablemente, bueno, pois como que decías ti nos teus análisis, non fui, digamos, suficiente para romper algo que en realidade é global, a estrutura do sistema, sabes, é que, como tamén comentou Manuel Rivas, precisamente por eso se precisa unha perspectiva internacionalista. Bueno, vou ler a carta simplemente a comentar así algunhas cousas. Señoras e señores deputados, chámome Celtia, teño 10 anos e vivo en Muxía, que é a primeira zona que chegou o chapapote. Nesta época do ano estaríamos escribindo a carta aos Reis Magos, pero polas circunstancias que estamos sufrindo, desgraciadamente teremos vola que escribir a vos. Antes os nosos pais ian ao mar e voltaban cargados de peixe. Agora van ao mar e voltan coa roupa chea de chapapote. Na lonxa xa non se vende peixe, senón que está chea de voluntarios de todas as partes do mundo que viñeron a axudar a Galicia. A xente de Muxía pásase o día na lonxa para que non lles falte un prato quente cando veñen mollados e cansos de traballar. Pero que menos cando a palabra gracias queda pequena para agradecer todo o que lles debemos. Os nosos pais dinnos que cando sexamos maiores igual xa non hai peixes porque están buscando augas máis limpas onde poder vivir. Cando me dixeron isto, recordei aquel debuxo que vira na escola de Castelao, onde hai 2 nenos sentados e un dilla outro. As sardiñas volverían se os gobernos quixeran. Nós queremos que os gobernos queiran, para que volvan a aparecer sardiñas, araos e eses moluscos chamados percebes. Tamén me gustaría xogar no Parque do Coído, pero non podo, pois mancheime toda, porque os columpios tamén están petroleados. Nós queremos que o goberno queira que os nosos pais traballen de novo como antes, para darnos un futuro mellor, porque sen mar non temos nada. Como pensades que sairemos adiante? E bueno, de esas 6 a 7 anos despois xa, suscribo a idea general que manifestaban estas palabras e supoño que o igual que a min tamén a moitas e a moitos a lembranza das nosas costas impregnadas da negrura non só do fuel, sino tamén das mentiras nos ibe a evocar certa estupefacción e desolación infantil, que ao fin e ao cabo é unha emoción primaria que comportan todas as tragedias e que precisamente por ser común ao ser humano é quen tamén de unir e mobilizar persoas das máis diversas edades, estratos sociales, terras e culturas nunha sensibilidade compartida e ao fin e ao cabo tan só os ignorantes e feridos e duros non nos entenden, non? Anos pasaron e non creemos xa nin nos Reyes Magos nin nos outros tampouco, pero tamén a experiencia nos enseñou que non podemos permitirnos deixar de creer na xente. Debemos seguir sostendo o compromiso coa humanización, que é ese proceso de facernos humanos, que non nacemos humanos, nos vamos facendo, e que ten inherentemente ligado á educación, e de poñer no centro do noso quefacer político a vida e a justicia, de configurar sentido a nosa historia e a nosa existencia en común. A catástrofe do Prestige, para min, puxo sobre a mesa un dos temas que, xunto co feminismo, para min é dos temas do noso tempo, que é precisamente a cuestión medioambiental, e que ten que ver ca relación, ca nosa relación íntima que o ser humano ten ca naturaleza, que agora está fuertemente amenazada, sobre todo nos nosos días, xa falastes ti, que estamos nunha nova era,
por a incompetencia e negligencia política e súa supeditación aos intereses económicos e privados. Eu creo que toda auténtica economía debe ser quen de respetar o seu propio oikos, que de aí ven. O movimento Nunca Máis, aínda que a súa propia identidade, ou como máis tarde foi o 15M, ou o recente 8 de marzo, pois pon de manifesto tamén a crise política do noso tempo, que agora vémola convertida en politiqueo, en propaganda, en publicidade, supeditada realmente a economía capitalista e ideológicamente tamén a lógica do mercado. Ambas tratan precisamente de instalarnos nunha constante paradoja e inmediatez mediática, de paralizar o pensamento crítico e, en definitiva, de aillarnos. As nosas reflexións, desde o meu punto de vista e decisións, deben ser capaces, polo tanto, de ollar máis aló dos presentes, de reclamar e de construir de novo a soberanía dos povos vendidos ou tratados de vender ao capital, porque aínda tamén nos lembramos frases de xente dicindo que non lle importaría que viñera outro Prestige máis, na raíz das subvencións que levaron, e ir construindo e ampliando unha consciencia política dun vivir que, pese a que non lles guste a lógica ou ideología neoliberal, nunca é illado nin dos mares nin das xentes. Precisamente por eso, para construir futuros habitables onde a dignidade este no centro do noso quefacer político e vital. Hoxe deterse aquí, como estamos, a pensar e dialogar, constitúe xa un verdadeiro acto de revolución. Por eso tamén agradecervos a todos vós, de novo, pois eso, a invitación, a edición deste necesario libro que integra os horrores e os orgullos dunha parte reciente da nosa historia, además de, a lembranza dos desafíos que aínda temos por diante. Moitas gracias. Reivindicando a causa da natureza na figura das voluntarias e dos voluntarios. Grazas a unha gran burla negra, a Radio Buguña e a todos vós, a Celtia, a Che, Manuel Rivas e Pulpiño Vascón, por manter acceso ese lume que transforma o chapapote en ouro. Nunca máis! Voluntariado. Monos brancos e amarelos, brancos e amarelos ata os pés. Voluntarias, voluntarios, graciñas por vir. Chapapote pola area, chapapote dos ollos que choran. Marea, mareo negro, marea de solidaridade. Lume, nunca máis. Thank you.